Son Ana Freiría, activista de Ecologistas en Acción. Esta semana vim a Bruselas para denunciar todo o tema de Altri diante do Parlamento e da Comisión Europea. Esta burla que as administracións, a Xunta de Galicia, pretende facer o noso territorio, pondo en perigo postos de traballo tradicionais, locais, pondo en perigo a rede Natura da Serra do Careón, aínda por riba para promover un modelo forestal basado no eucalipto. Reunímonos cun comité de técnicos e da Comisión Europea para pedir explicacións sobre todo este proxecto de Altri. A información que nos deron foi que de momento España, o goberno español, todavía non lles mandou o proxecto de Altri a Bruselas como unha proposta de presuposto para os fondos Next Generation. E tamén nos reunimos con algúns eurodiputados españois para transmitirlles as nosas preocupacións e asegurarnos que coñecen o proxecto por si en algún momento chega pois ao Parlamento ou chega á Comisión, que estén avisados de todo o perxuízo que suporía para a nosa terra. E, bueno, en xeral, as sensacións cas que nos vamos son moi positivas e esperamos conseguir que parar isto. Altri.